merecemos a cidade, os xogadores, directivos, club, corpo técnico, pois a disfrutalo e a ver que depara o futuro, a ver que é o seguinte rival. 53 anos despois, o Pontevedra regresa a uns oitavos de final con máis de 10.000 persoas en Pasarón, un ambiente de época, primeiro Levante, despois o Villarreal e agora, con bo fútbol, esnaquizando Mallorca.